O terceiro día ainda ia ser máis espectacular que os anteriores. Coidadiño que apareceron as vaques. Hola, vaque. Parecía inofensiva, pero xa verdes xa. Espero que non me escorne. Arrancar o día de maneira espectacular no hostel este foi un acerto. E logo, veña, tiramos para a plantación do xa, unha rutiña moi chula, aínda que non recomendable facela enteira, só polos campos de té. Iso sí, fantasía de entorno e o lugar en sí espectacular. Bom dia. Dende a plantação do chá. Outro día, bueno, fresquiño, nublado, pero con moi boa visibilidade. E a ver se nos aguanta a xuva sen chegar. E aquí estamos coñecendo a plantação do chá, que chega ben, que está ao ladiño do mar, e que ao final de todo imos tomar un chá. Que son as camelias, O dali estaba todo podadiño. Este ainda debe estar para colleitar. Que temos bolas todas para arriba. Plantação do chá. Pois aí andan. Parece que é todo traballo bastante manual. E coa teína xa a tope a segunda rutiña do día. E ollo que apareceron as vaques xa, Pois aquí estamos ca segunda mini ruta do día. Despois do chá, e de beber o chá, aí con vistas ao mar. Está ben bo. Pois nada, vemos aquí cerquiña a esta ruta dos muiños e do mar. Está ben, a verdade é que hai moitas mini rutas que se fan así nunha oriña e dache pa facer moito. Agora garima o sol, debe haber tamén un microclima aquí neste barranquiño que hai por aquí. É unha pasada. Seguimos. Wow. Unha pasada sentir a agua. Esta laurisilva está todo invadido polas cañas, pero como sería isto antes, Xa levo visto bastantes abellóns, debe ser o do cuarto ou quinto. E claro, aquí primavera quasi permanente. Vimos ver os muiños. Sabese como empeza, pero nunca como acaba, así que vamos a tomar un pequeño desvío. Pero, wow, después están estas movidas. Aguanta, ¿no? Wow, aquí hay muchas pociñas. Impresionantes. Oh, le mare. Isto xa me recorda un pouquinho máis a Gomera. Bueno, seguimos. Bueno, foi subidiña, A illa verde e a illa das vaques. Hola, vaque. Fai buchorno ahora, Ai, que contenta se pon de verme, pero que non me escorne. Hola, vaque. Hola. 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 Hola.
Hola, vaques. Mandadlle un saludo a vosa colega Iria. Pues nada, esta vaca que me acompaña. A ver, vaquiña. Non me sales do camiño. Vamos a coller un atallo, veña. Adiós. Pois terceira ruta da mañá. A ver se antes de comer baixamos por aquí a unhas fervenzas. Cascatas. Menudo piñeiral ou faial ou que sexa aquí. Vamos con cuidado, que hai moita frauma, como dirían os cartellanos. É que está todo super original, fan todo ca madeira de polas e así. E mira este toalleiro. Xa aquí no río, neste pozo. Pois vaya que mañá, e cando xa parecía que estaba todo visto, vistazas de mar, as vaquiñas, pois de repente fixen esta rutiña que xusto baixando da estrada te atopabas lugares impresionantes como isto. Mira que fento, mira que fervenza. Gruta! Boa ducha na gruta, iso sí. Vaites, espectacular o sitio. E aínda había máis, mira, mira. Que unha pasada de bonito, Encima teño todo tamén montado. En cada esquina así, ala, veña, unha fervenza. Pum! E mira que mirador che poñemos, pum! E como non hai 2 en 3, ala, pum, mira a terceira. Claro, estás escoitando a fervenza de repente, bum, o mare. Que basicamente desemboca en fervenza. Xa lle gustaría o Ézaro, a ver que hai aí. Wow. O saco aí do pienso non queda moi ben, pero super cascata desembocante no mare. Xa iba sendo hora de repoñer forzas, e vai a comilona que me din, con postre incluído. É que isto é un pouco exagerado, chega un momento xa en que non as tes nin que buscar. Vas así pola estrada e de repente, boom! Así que esta é como de película. E pois se non chegan, boom, casi as facemos artificiais. Guau, unha pasada este canón. Aí ten que haber unha caída chula tamén. E aquí o parque temático que teñen montado cos muiños. Pois aquí estamos na montaña. Ves, parece Heidi porque está todo así de prados de vacas. E esta vila, isto é o cráter do volcán. E claro, ahora ten unha lagoa enorme. E hasta aí arriba teñen aproveitado para vacas. E aquí sí que hai bastantes zonas de termas, como a que está aí abaixo, que irei agora. Aquí estamos nas Furnas, no seu parque temático do vapor das caldeiras. Claro, todo ambientado de Natal. Vamos, as burgas. Vamos cocer un ovo. Pois, nivel moch. Seo de pozas. Na, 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 dulce Navidad.
Bateladas de Natal. Uy, qué muña tan bonito. Pero no, ahora aventura real. No es que tuviera un golpe con coche, pero de repente este coche vou camiñando a seu lado e empeza a moverse. Estaba sin freno ni nada. Iba a ir costa abaixo, ou contra a casa, ou contra o río. De repente vou xente, axudarnos a paralo. Non, surrealista. E ahora aí quedou. Mi madriña. Despois dun dos mellores días da miña vida, porque non dicir o que pasou de todo, tocaba xa un bañiño e volver para a casiña da illa, despedindo o día cun doce de ananás, un iogurte. Podería seguir este nivelón na illa de São Miguel?